O Goberno local de Portodosón busca alternativas para solventar a carencia de estacionamento preto das praias durante a época estival. O Concello de Portodosón vai estudar de cara ao vindeiro verán por solución á falta de aparcamento próximo ás praias e zonas de interese turístico, dada a problemática que se sucedeu este verán coa prohibición de aparcar nos areais. Ante as constantes sancións que durante este verán se puseron aos vehículos por aparcar preto das praias en toda Galicia pola demarcación de costas, o Concello sonense busca xa unha solución para o próximo verán en zonas como Ornanda, Aguieira, Queiruga, Espiñeirido e Boca do Río. Vedes que a través de costas se están sancionando, non? Especialmente na liña de servidumbre. E, este ano foi unha influencia de xente en Portodosón bestial. Entonces aí hai un problema na Guieira, en Ornanda, que estuvemos ali mirando en Ornanda se metíamos unha dirección, se metíamos outra, se entramos por aquí, se líamos polo outro, e non encontramos forma de solucionar o problema. E a única solución é buscar aparcamento. Entonces, incluso invitamos aos propios veciños, aos propios propietarios dunhas fincas cercanas ás playas, incluso, se eles o ven ben, que fan un pouco de negocio, pos unha finca, nos autorizaríamolo de forma provisional, que é como se quen autoriza un chiringuito de playa, para que eses mes ou 2 meses de afluencia de xente, que podan facer algo de diñeiro. A xente non está moito pola labor, e se en un sitio o fan, bien, e senón, nos alquilaríamos esa parcela, e daríamos un servicio a esas playas. De momento estudan varias opcións. Xa se reuniron con propietarios de fincas próximas ás praias para ofrecerlle a opción de convertelas en aparcamentos durante a época estival. De momento, poucos propietarios se amosaron predispostos a montar negocio coas fincas. No caso de que non se cheguen a animar, o Concello podería alquilar as parcelas e facer os acoñecidos leira parkings existentes noutros concellos como de Ribeira. Se queremos que a xente veña a Portodosón, temos que dar servicios de calidad. E claro, ás veces vemos que hai un desmadre total, porque ás veces hai algunha playa que non pode, este ano, gracias a Dios, que non pasou nada, pero se un día ten que traer unha ambulancia, un coche de bomberos, iso é imposible, especialmente na Guieira, na Ornanda, hai playas que... Entón, temos que buscar solución. Queremos facelo xa de cara ao ano que ven. A situación foi complicada este verán, dende o Concello de Portodosón tratarán de mellorala para o próximo.